Bueno, como hoxe vai ser así, de un pasamos a outro. Déixame poñer por aquí. Opa, para. Déixame poñer por aquí. De un pasamos a outro, aquí hai que ter dinamismo. E ora ven o rei de Twitch en Gallego. Non sei se me escoitas, Gabi. Escollote perfectamente. Escoitasme ti? Correcto. Aí, home, aí. Teño mal configurado aquí Configúrame ben, no directo. Pero ahora creo que debería verse. O desaparecido. Ves un poquinho grande? Espera. Ves, problemas do directo, macho. Non te preocupes, home. Que tal? Vai, escuitas, che. Que tal? Como vai todo? Aquí estamos. Un sábado, tarde, 7. Hoxe non houve festa? Ou... Sí. Aquí unha pequena festa aquí na estrada. Hai aquí, están os herdeiros da Cruz. Aí sí. Sí, novedades Carmiña. Estuvo Ortiga aquí. Joder, estuvo de puta madre. Hostia, para ir a festa está, pero para vir aquí non está. Ortiga... Voy a por ti. Ainda o que queda, Xa estás en pantalla, xa se che ve correctamente. Ainda non acabou o día. Que tal, tío? Canto tempo? Aquí estamos, joder. Isto xa se me fai un pouco raro. Xa non sei pa onde mirar, xa non sei... O teu retorno a Twitch. Hostia, que tal? Benvidos ao canal de... Mira que hai canales vos e tu vestes que volver a este. Manda carallo, macho. Hostia, chaval. Pero aquí é un orgullo vir, Para mí isto é un puto orgullo vir aquí, joder. Hostia. Claro que sí. Que tal, meu? Como vai esas opos? Como vai esa vida? Que dixías polo Twitter. Vamos falar da vida. Isto é unha puta merda. É que o tema das oposicións, tío, é algo que te consume, Isto... Sí, non? Sí. A min fastidioume moitísimo deixalo, en serio, Eu vexo vos a vos, a veces, cando podo, que eu estou así, a veces teño vos de fondo, aos que vos sigo, joder, sabes, tes ese sentimento de... Xa. De Dios, que ganas de abrir directo, apetece moitísimo e tal, pero bueno, ten que sacrificar algo, Xa. senón, a todo non se pode, bueno, que che vou dicir a ti? O tempo que consume Xa. esta merda. Mira, día profa que se che bota de menos. Eu Profa, eu tío. Que tal, Pilar? refrendo eso. Joder, Nunca pensastes... Eu non valería por eso, vale? Eu só sei que non valería e seríame imposible, pero si que hai moita xente que fai. Nunca pensastes en facer sala de estudio? Pero que eu son... Es como a min, non valerías por eso. Diste de gravarme estudiando, non? Sí, hai moitas. En Gallego hai un par delas, sí. Eu fixo un día, pensas o que pasa? Que fixo un día cando estaba estremeando, eu puxo, pero, a ver, non estaba lendo e tal, repasando e tal. Pero é que eu estudio dunha maneira moi peculiar, eu estudio de pé. Hostia. Estudio andando, falo solo, berro, o sea... Bueno, pero nunha sala de estudio tes que silenciarse, non? Claro, é que... A ver, sería un espectáculo verme, Eu creo que se poño unha cámara cando estudio pode ser divertido, pero... é que... Eu, para mí, sería imposible, tío. Porque, mira, eu estou seguro que se fa así... A ver, eu non estudio, non? Dios que non estudio nunca máis. Pero, se fa unha sala de estudio así, tal, estudiando tal, o mítico que te sale o mensaje do Nightbot este de... Recuerda en Patreon, pois xa deixaría o libro, miraría o mensaje, hostia, mira o Nightbot, entraría no Nightbot, poñeríame a configuralo, entraría en Patreon, cambiaría o fondo á página. É que, efectivamente, tamén é algo que, sabes, eu, o día que o fixen de coña, falaba chalgén, sabes, é como, Sí, es como a min. Eu vexo algúns que teñen a sala de estudio e a xente fala no chat, non sei que, de bromas, e o día que eu imposible. Onde vai que tiraría o libro pola ventana e tería xa o fornito aberto. É que eu, esa xente, para todo hai que valer, eu sempre digo, é que en TikTok hai unha animalada deles, Sí. Sí, rollo, de que se poñen co móvil, deixanno aí, e teñen un cronómetro, como de canto tempo levan estudiando, e a mellor hora de estudio, ou 2, 3. Eu digo, hostia, chaval, madre mía, pero que non son capaz. Xoche, tío. Non son capaz. Eu
ole por eles. Sí, pero non se vale. Hai que darlle, hai que darlle como veña e despois xa nos cajaremos todos en Gavi, o da plaza fija. Hostia, ojalá. Dios, en serio. A ver, pero é jodido, xe che digo. Eu esa xente que cando din, que ben vive, non sei que, pero Xa. pa chegar aí. E non che foi moi jodido no verán, porque... O verán non, eu empecé de setembro. Empezado en setembro, vale. Sí, o verán non, o sea, empecé rollo curso escolar, sabes? Vale. Hasta tal, pero que é unha carreira de fondo, sabes? Tens que ser super constante. É como todo, o sea, ao fin e ao cabo, chavales, as exposicións é como a vida, ser constante. Ou é como que vai ao gimnasio todos os días para poñerse fuerte ou para adelgazar ou po que sea. Tens que ser constante. Xa. Constante, machacar. E ainda que non queiras, que estás... Que Dios, que vou... Lé algo. Toca algo. Eu intento facelo, sabes? Os días que menos me apetece ou tal, abro algo. Por estar en contacto, sabes? Xa. Porque é moi fácil, sabes? Que se che vaya. Que... Pereza, tío. Sí. Deixas un día, deixas outro e ao final pasou un mes. E aparte, eu non sei ti, pero eu son... Bueno, eu sempre fun, incluso na carreira, sempre fun de estudiar o día anterior 2 como 8. Sí. Sei o que dis. E eso na OPO non vale. Non vale, isto non vale. Non é así, non funciona. E agora que estamos aquí, ti vai ser hora máis, cantas veces che dixeron o mítico e te preguntan, que faz ti? Todo coas oposicións. Traballar non gusta, verdad? Non gusta traballar. Eu traballo, o que eu teño un traballo que son moi afortunado de traballar do que estudei. E para min ir a traballar é que eu paso moi ben. Sabes? Que para min é un traballo no que eu paso moi ben. A min as horas de traballo, cando me dou de conta estou fora xa. Eso é unha maravilla, meu. É unha maravilla. Eu son moi afortunado porque, eu teño xente do meu entorno que pois ten que traballar pois do que hai. Xa. Do que hai. Joder. Están aí. Claro, porque é que para compaginar eso, tío, se non che gusta no que traballas, despois poñerte a estudiar... Xa así se che costa. Claro. Eu son, claro, a ver, chegas do traballo e o que menos queres é abrir algo, sabes? Abrir un apunte ou que sea. E de feito que eu son moi nocturno, eu son un fucking mocho. Eu estudio de noite, co meu silencio, sempre fun así. Sempre estar, aparte que eu este ano entro ás 10 a traballar, teño oportunidade de poder dormir esa horiña e pico máis, sí. Entonces, claro, antes o ano pasado levantábame ás 6:15 da mañá. Xa, pero que che iba a dicir, porque, joder, traballas. Home, mira, acaba de entrar aquí o que heredará todo isto. Don Eros, que pasa, pólvora? O home pequeno. Ti heredarás todo isto será teu. Jova, mira que me dou rabia, porque tuve a Eros a menos de 400 metros e non o vin. Sabes a mí que me pasou eso? Como Javier Balea. Hostia. Estábamos no mismo concierto. Era un concierto pequeniño, Era ao aire libre, pequeniño. Nada, tío. Ainda por riba, claro. Eso é peor, Claro. Habría 100 personas, máis ou menos. Ostras. Nada, meu, pasamos un polo outro e nada. Eu a verdade que non sei, ti desvirtualizaste a bastante xente. Eu desvirtualicei a Xan, a Gordini, que é un que sigue, que entrou ahora despois do Bran, que sigue a bastantes dos de Gallego. Desvirtualicei tamén a un que lle tocou unha cena que sortei, a Alex Espinosa, que é de Bertamiráns. E de momento, se non me engaño, creo que non. É a Almudena tamén. A Almudena. Sí. Ostras. Sí. Pero bueno, quero máis. O que pasa é que ti foi polas oposicións, eu tamén tuve un Bran movido. Hai que disfrutar, home, eu sei. No, pero, a ver, eu cambiei de piso, entonces xuntouseme aí no Bran todo. Mudanzas. Claro. Entonces,
Pero sí, quero desvirtualizar máis, quero desvirtualizar máis porque mólame moito, tío. Ti un deles, ti estás aí no top. Ti, o sea, mas logo logo Meu, nos ahora que Santa comentamos. Comba é o que era, tens que ir por ali. É que Podes flipar con Santa Comba, Ora volveu a arrancar todo, Podes flipar. Era unha pregunta que che tiña feita que sei que vas ir hoxe a Chantecler, non? A Chantecler, Vas sí. ir hoxe. Ti non te dá a sensación de que abriu todo moitísimo máis que antes da pandemia? Mira, era unha locura. Estaba todo morto, antes da Sí. pandemia, literalmente estaba todo morto, porque Santa Comba estaba morrendo xa, Nada, había dous. enterrándose xa. Órdenes é que estaba, pero xa. E está aí xente en Padrón. Sí, En tío. Padrón que non hai pubs, hai bares. O sea, non hai pubs, o sea, non hai nada máis alá da 1:30 da mañá. Hai xente. Millonario. É que eu vin, hai xente onde non a había antes. Eu, Está salindo xente que antes non salía. en Ordes están abrindo pubs, novos. Que sí, que sí. Eu fun fai un mes e pico a Santa Comba e había 4 abertos, que xa era un máis que antes da pandemia. E dixen, hostia, vimos con fuerza, E fun a semana pasada e había como 7. E dinme, e pa semana abren 5. Eu, como? Vamos a ver. Flipas, é unha pasada. Hasta abre un con xixas, abre... Bueno. A mítica, sí. Sí, pero é Santa Comba, é Santa Comba. Sí. Sí, que Santa Comba aí houbera, o sea, o que era o Barmacia, Sí. Santa Comba, aí meteronlle unha reforma que era super luxury. O Barmacia é pera, porque o Barmacia ten... Ainda que non é, ten licencia de discoteca. Entón abre unha hora máis. Chepas aí. Sábenas todas. Pero sí, é algo que me chocou e dixen, a ver se Santa Comba máis, porque é que en plan, están abrindo locales moitísimo máis, xa non que durante a pandemia, que antes da pandemia, que antes de que viñera toda esta merda. É unha pasada. Eu, a ver, date de conta que é que levamos 2 anos, 2 putos anos, casi. Sí. Jova, que non temos, o sea, a ver, aos que nos gusta o ocio nocturno e festa e todo eso, non... É que non tiñas nin bares, non tiñas nin bares. Nin bares, nin nada, sabes? Claro, ora a xente está, pero desbocada, pero é que desbocadísima. Sí. Aquelo, aquí na Estrada, a ver, o día das festas da Estrada, porque a Estrada, xentiña a Estrada, a ver, ao mellor tiro aquí un triple como unha casa, que eu non son daqui, eu viña á festa, pero a Estrada creo que foi o primeiro concello despois de todo isto que fixo festas, rollo con orquestas, coches de choque... Festa como é debido, sí. Efectivamente. Eu cheguei á zona de viños, isto foi a principios de junio, a finales de junio deste ano, ou por aí. A zona de viños só había cabezas. Joder. Mellor ahora, Nati. Dixen que estaba un poquinho máis baixo que a min, subín chora ao tope, a ver se así... A ver, se non sube o meu. Non, era cousa miña. E dixo eu, aquí hai unha pandemia, hai virus, ou algo que eu... Pero aparte a peña sin mascarilla, sin nada... Eu... Isto é unha loucura, Sí. Despois eu xa ves... A ver... En verano houve un despunte curioso de casos, pero bueno. A ver, é normal tamén, Eran os que estaban tamén sen vacunar. Non, en teoría eran os de entre 19 e 29 anos que estaban aí sen vacunar. Bueno, parece ser que a vacuna funciona, non, chaval? Ten toda a pinta. Sí, jova, a ver. Non se parece tamén que... A ver... Que é o que dis, non, a ver, vimos de 2 anos de estar jodidos, estar moi jodidos. Pero che parece como que se nos quedou moi dentro de o medo, porque que eu vexo ainda agora, que está o 90 e pico % da xente vacunada, que tal, non sei que. E eu que vivo aquí, eu vivo en Arteixo, non? Ao ladiño do centro, pero un poquinho apartado. O meu edificio pola volta son leiras. É todo leiras.
e ven xente pasear os cans. E ves a todo o mundo paseando os cans, se non levan a mascarilla posta, levan a colgando da orella, meu, que estás solo no medio dun putorbal. A ver, eu levo, a ver, eu sigo levando, o sea, pola calle, o sea, ou é rollo de que, a ver, Pola calle real, pola calle en plan, pero eu se vou por un sí, a camiño ver, de no, leira, no, estou no medio do monte non. O sea, claro. que se non, no, xa antes, xa antes cando ao mellor ia facer unha ruta, iba ao mellor camiña parexa, e uns dous íamos polo monte solos, e vamos en mascarilla, non ten sentido aí, que te vai, Claro. a ver, hai que tamén ser un pouco, sabes, pero joder, que xa te dixo, eu, a ver, sí, que eu, a ver, eu acostumbreime a ela, o sea, acostumbreime. Acabamos, aquí somos de costumbre, É que eu tamén creo somos, que sí, tamén logo olvidamos, se tiña, non vos relajedes tampouco ahora Sí. aí a bloque, que nós somos como somos, o sea, logo olvidamos. Sí. Eu digo que Santa Coloma a semana pasada as Claro, mascarillas non... o sábado pasado, eu en Chantecler tamén volvín a Chantecler o sábado pasado, que levaba non sei canto tempo sin ir, e ali era entrar e a peña facía isto. Sí, tal cual, Pero metía no bolsillo, xa literalmente. Tal cual, sí. Eu así en plan, bueno, que ao fin e ao cabo diste, ten a mascarilla? Sí. E nós estábamos ca mascarilla, en serio, estou verídico. Estábamos ca mascarilla, pediste, en teoría a mascarilla, se o resto non a levan, ti tamén tes posibilidades de contagio. Porque... A ver, estás nun sitio cerrado, con un lote de xente que na virgen sin mascarilla, a ver, algo protegerá, pero non é... Entendo, non, xa, pero non é unha plancha de ferro, a ver... Pero eu hasta me sentía raro levando a posta. Sí. Eu dixen bueno, eu aquí, non sei, sinto... Cando vías vídeos de China, cousas así, que van a posta, sabes? Que si, mira estes que van ca mascarilla posta. Sí, de antes, sí. De antes, ti mira estes. E mira nós agora. É tal cual, E a ver, Sí. a ver, é como di a profa, non? A protección da vacina baixa semana a semana, seguen a aparecer variantes cada vez. Claro, eu creo que o problema vai estar en atopar aí o equilibrio entre protección e vivir. Porque ver, eu tamén... Temos que aprender a convivir con esto. Claro. Como se fuera un gripe, vamos, Claro. ao fin e ao cabo. O rollo é que non se colapse o sistema sanitario, sabes? Pero, por exemplo, collo o coronavirus, vou estar, sabes? O sea, o propio que todos os que se pillamos que ester solo así no sofá. Claro. E vendo Netflix. Ese é o que se pretende chegar, sabes? O sea que... de feito, creo que en Singapur, ou non sei, xa declararon enfermedade endémica. O sea, Sí, eso non vira. Sí. Pero xa fai meses, a ver, temos que... Hai que vivir, hai que vivir, hai que ir convivir. collendo equilibrio, pero bueno, eu creo que hai un pouquiño de paranoia nalgúnha... Eu, por exemplo, pois, caso que che podo dicir, non? Durante o verán, non? Eu na miña aldea, que somos 5 casas, fixemos unha churrascada. E houve un membro da miña casa, que non vou dicir quen é, porque igual me pega despois cando volva, que non quixo ir polo COVID. Pero vamos a ver, se vou eu, onde vou vir dormir eu? Aquí. Mañá con quen vou comer? Contigo. Entón, que cojones, Hanas? No. Eu vexo en varias xentes. Sí, é o de non salir, é o de non salir, en plan, eu non salo. Sí. A ver, eu tamén non notei, eu tamén fixen un par de churrascadas así agora, en verán, e cousas así. Si, houve xente que non, é que, sabes, non a meterme aí no follón e tal, que despois tamén che dixo unha cousa, despois vin a esa xente noutros sitios que... Cuestión importante, convertiuse o COVID nunha carta para salir gratis da cárcel... En plan... é que eu aí tal, non sei que... Imos mañán por aí? No, COVID. Amigo, que... As farolas están boas, que só é o que che faltaba. Lamber farolas, sabes? Sabes o que me chocou moitísimo? Aí atrás tamén... Bo, fai tal. Aquí, na estrada. É que quedei gilipollas. Os chavaliños
O sea, claro, porque ahora lijar, Cambiou. claro, estaban con a mascarilla posta, sabes, e tal. E a hora de entrarlle, estaban, en serio, estaban reando que a mascarilla aquí. E dixo eu, Dios mío, é que ahora facer unha cobra tamén é super fácil, sabes? Pola, A carretera. eh, Que tal, Michi? Bos días ás persoas. Sí, ahora cambiou moito, é que ahora baixar a mascarilla é como a entrada de, sí, quero algo contigo, sabes? Claro. Mira, Diero, se agora elijo máis que nunca. Normal. Normal. Pero sí, a verdade é que cambia o conto, cambia o conto. E pos novos, sobre todo, porque, a ver, se xa ves de vez de vello, pois isto igual, pois algo, sabes? Pero pos novos que empezaban aí, botaron 2 anos sin nada. 2 anos, sí, sin nada. Ora, quen para esa xente? E tamén che dixo, xentiña maior, refiérome, eu xa creo que estou no rango de maior. Eu, dentro dun mes e pico, fago 30 anos, eu xa considero xa... Benvido ao clube. Xa vou a treintena, pero eu agora tamén o vexo así tal, pero habíamos que ver con 18, 17 anos, hormonados e hormonadas, sabes? A ver se non subíades polas paredes por salir a escapar e facer... Eu non vou defender, sabes, o tema, pero, jova, está nunha etapa, sabes? É moi complicado, en plan... Están de fortalecer os seus vínculos sociales, disfrutar... Pillolles, a desa edad pillolles na peor época, pero vamos, con diferencia. Ojo, Se ainda nós, cando abriron as cancelas, os de 30 e pico, ainda arramplábamos con todo, que o primeiro día chea a 7 da mañá a casa. Claro, e cerrábamos para fetos ás 3. E fomos para un descampado. Eu igual, aquí nas festas da estrada, eu collín e pechaba a 1 da mañán, porque pechaban incluso os pubs a 1 da mañá. A 1, ainda, miña nai, sí. A 1 da mañá, aquí, a principios de junio. Eu fun pondo aos teenagers. Metíme no botellón cos teenagers. Sabes? E ali estaba cos teenagers todos. E dixo, que pasa aí? Pois aquí estamos. Estuve ali hasta as 7:30 da mañá. Sí, porque é complicado. Tanto tempo encerrados, tanto tempo, máis encerrados completamente. Cando abren as cancelas é complicado controlarse. Por eso... Ti que tal pasaste o confinamento, o sea... Buf, foi jodido, Sí? Sí. Pasáchelo solo? Sí, eu estaba nun piso solo, o que che mandara ali no medio do polígono, sin veciños, piso pequeno, buf. Sí. Se fora aquí xa cambiaba o conto, ves? Se fora aquí no novo xa cambiaba o conto. Pero ali pasei no jodido, Por iso tamén que, joder, pois, dunha vez que abriron as cancelas, eu arramplei con todo. Con todo. É normal, aparte se estás solo e tal... Sí, eu en canto poden baixar... Aire. É normal, eu penso. Se non se pode beber na playa, bebese no monte. Se non se pode beber no monte, onde sea. A ver, a min encanta a soledade, a min gusta moito a soledade. Sí, pero... Tamén me gusta, claro, obviamente, ter xente. Eu, non sei, cantos metros cuadrados tiña o teu piso de antes? Tiña 40 e pico, 50. Como o meu. Onde pasei o confinamento era igual, éramos dous. Xa che digo. A ver, eu pasei no ben. Eu pasaba ben aquí, de noite, cando armábamos aí as borracheras. Efectivamente, pero eu porque, eu que sei, eu cheguei-me moito, eu establecei unha rutina, sabes, en plan, levantame, estudiaba, tal, non sei que, depois facía un pouco de ejercicio, porque a min algo que me fastidiou, isto, fora coñas, sonará tal, pero a min quitarme o gimnasio é como quitarme... Se che gusta, meu, é como o peor. De feito, cando abriu, cando abriron os gimnasios, eu fun pero o primeiro día, que había xente que ir ao gimnasio, foco de virus... Eu fun igual. Sí, o que falábamos, en plan, a paranoia que se che queda aí de... Eu fun igual, desinfectaba todo, sabes? Desinfectaba as pesas, todo. Chegaba a casa, desinfectaba... Pero eu xa estaba ali, estaba
creo que foi a época que máis solo estuve nun gimnasio. Daba justo. Daba justo. Sí, a ver, é eso, a ver, se che gusta algo, de repente che quitan Sí, un ano foi o confinamento duro, casi, e que ao final, agora que está pasando e que xa arrancamos por aí e tal, bueno, pois diste, bueno, pero ponte a pensalo ben. Eu sei, 2 anos, Ti contabas algún día... Moi boas, Jacobo, que tal? Moi ben, benvido. Ti contabas en plan fai 5 anos ou así, se che din, mira, vas a estar un ano sin salir do teu piso. nin de coña. Dixo, vaite deitar. Sabes, É que foi moi fuerte, eu pasar a policía local por diante do meu piso e empezar, atención, así meter, en plan, non sair das vosas casas, non sei que, pero pasaba cada... Sí, sí, Guardia Civil, todo pasando, eu di, pero isto é que é unha película. É unha película isto. É que, claro, asociamos todo isto a películas, sí, claro, a americanadas. Sí, é que só falta que viñan os zombies agora e dixo eu, bueno, eu xe dixía a miña moza, vamos comprar un par de escopetas, non vai a ser. Perdona, Volks, aquí to WhatsApp, perdón. Pero sí, é moi complicado de asimilar todo isto, E bueno, ao final nós un poquinho axudounos, porque falamos ahora un poquinho xa do que é Twitch. O crecimiento de Twitch neste ano en Gallego. Ti contabas con isto? No. Foi brutal, Foi brutal. Eu quedei flipado. Vamos, o sea, eu non me esperaba para nada que este despunte. Sabes? É que en pareceu... números, en canales, en... Sí, a cantidad de canales, sobre todo, que é variedade de contido, sabes? Porque que si un cociña, que si outro, pois... Hai de política, pinta, hai de ciencia... De política, de ciencia... De Fórmula 1, de divulgación, fútbol... ou de Fórmula 1, que tamén acaba... Non me enterara, pero sí que en Twitter. Hai animalada agora, hai hasta que se meta a Jalleja aquí, sabes? Meteuse a Jalleja, o sea... Sí. Eso con 2 programas, que manda carallo. Que isto, eu en serio, parte os viewers, jova, que ver a canles con máis de 100 personas no momento, como é o do Orgullo Galego, así, sabes? Que vías e tal, ostras, tío. É que eu cando empezara eu non fui exactamente fai un ano xusto, creo que fixe un ano miércoles, non? Pero bueno, cadrame moi ben o sábado para facer a festa e dixen, pois ben, cumpleaños o sábado. Pero cando empecé, estaba en xebre, non sei se do Val xa andaba por aí, rédete, non hai máis. Sí, que Brais empezou, sí, ao pouco, vamos, o sea, bueno, polo menos deime de conta, de que existía a Brais xa conocía antes, o sea, de velo na tele e tal, pero non, sabes, despois deime de conta de que estaba tamén aquí, sabes, o sea, de que facía as súas movidas aquí. Joa, a verdad que a mí gustaba moito, e agora tamén estaba aí o meu colega Manolo, que... Ten fibra, meu! Ten fibra! Tío, a ver si cala un Manolo! pouco. Fibra, un aplauso, joder. Sí, señor. Hola, Óscar Tella, moi boas. Manolo, tes fibra, Manolo. A ver si cala dunha santa vez. Porque claro, vos vedelo aquí, pero polo WhatsApp... Joder, macho. Moi boas, Óscar Tella, benvido ao canal, meu. Ahora é o momento de... Ahora, chavales, ahora é o momento de reventar a caixa, vale? Manolo, pon aí enlace do teu Twitch, meu, pon aí no chat enlace do teu Twitch. Cosas que che quería comentar. Ti daquela, cando ti emitías ti solo, o sea, isto de comunidade, isto de raids, isto de... Ti facías algo desto? No. É que non había, quen? No, é que eu non tiña... É que eu non conozco unha... Por que empezastes ti? É que eu, coméntoche, eu empecé no confinamiento, pero falando en castelán, sabes? O sea, pero de xogando a Call of Duty Mobile. E falaba en castelán porque a maioría dos que me vían eran latinos, sabes?
eran todos latinos. Viva. E xogaba porque, bueno, conocía a un chaval que é de Barcelona e estaba vivindo en Galicia a través de Twitch e tal, pero era rollo de tal, tampouco, sabes, facía por tal, a veces incluso estaba cos meus colegas xogando ao GTA, sabes, a botar unhas Sí. carreiras ou tal, non lle facía moito caso. Que pasa? Que eu cheguei a un punto no que tampouco me sentía cómodo falando en castelán, sabes? Eu xa tiña como unha especie de Discord, xa con algunha xente e tal, pero todos eran latinos, todos. Había algún español e tal, pero collín e cansei e me dixe, mira, vou facer stream a partir de ahora en gallego. O que queira deixar de seguirme, sabes, entendo. E o que non, pois, benvido quede. Efectivamente, marchoume, pero casi todo Dios, é normal, empecé a facer de feito, ese día estuve super cómodo e tal, porque facía o que me salía dos juegos. Xa, meu, estabas cómodo. Falaba como quería, estaba tal, que se un día me apetecía me facía isto, apetecía outro, e tiña só un viewer. Pero estaba ao meu rollo, sabes? E Xa. falaba como eu. E pasou o mismo en TikTok, sabes? Hostia, Eu... mira, perdona que te interrompa. Acaba de entrar Dime, unha dime. celebrity aquí, Quen? Todo o mundo en pé. Moi boas, Rosa Facal. Moi boas. Que tal? Buah. É a de... Alicia bonita. Arquitecta. Sí. ¡Hombre! Moi boas, Rosa. Que tal? Beautiful Galician, aí, a tope, Beautiful Galician, Que benvida. tal? Estamos aquí co precursor de Twitch en Gallego. Este home creou todo. Eu estou no paro, ahora. Ora vivo a base de subvencións. Bueno, ahora eres un influencer como é debido, Só che regalan caixas de viño, A mí me regalen viño. Ollo, Eu, para que me regalen unha cerveza, tuve que ir chorando por aí adiante 3 meses. é que eu a min saleume super, o sea, a primeira rolla que me mandaron así de, toma, patrocina isto. Eu en plan, hola. Que fajo. Abro aí a caixa, hola, mi madre, que guai. Non sabía, tío. Ti sabes o que me pasou a mí, non? Buscando para este directo, bueno, aí abaixo a dereita na pantalla vedes os patrocinadores do directo. Sí. Eu andaba buscando, levo un mes e pico buscando patrocinadores, non? E houve como 3 ou 4 que me dixeron sí, adiante, vamos, tras! E dali a unha semana e pico deberon entrar ou algo, Dinme, mándame os datos do teu canal. E yo, Engagement, sí. xa se me jodió. E dime, no, nos a estes niveles non traballamos. Bueno, diste, bueno, ok, vale. Pero un par deles, por non dicir todo, no, todos non, houve un que non, pero un par deles eu miraba e dicía, pero vamos a ver, se teño máis seguidores que vos. Sabes? É que, sí, suele pasar. Unha vez que te metes ves cousas que... Que hai outros que de maravilla, en plan tal, pero houve aí un plan deles que era en plan, a ver, que eu son un ninguén, pero bueno, a ver, teño 200 seguidores máis que a ti en Instagram. Sabes? En plan, non me vayas aquí exigindo... Eso... E non pedín cartos, e nin con... Que eso para todo o mundo. Eu non pedín nada de cartos, nada. Eu, a xente que está aí patrocinando, ou me dou publi ao directo, ou me dou cousas para regalar. Nada de cartos. Mira, eu... Aquí hai... Isto, xentiña, non pensades que tal, pero aquí hai unha mafia brutal, É así. E viño aquí a decilo porque tal. Pero hai cousas moi turbias, sabes? Que se diga que non ten sentido o que acabas de decir ti, non ten sentido. No. E a min pasoume, de feito a min falaronme unhas persoas que iban a abrir un restaurante e dixéronme se facía pois promoción de cousas e tal, e xo fixo un par de cousas, pero, bueno, que queredes e tal. Bueno, queríamos que abrimos isto tal, non sei que, si tal, como cobras as movidas. Claro.
Eu estipulei un precio ali atrás Hmm. porque falei con alguén que xa estaba metido no mundo e dixeme, intenta cobrar isto, Esto, vale. vale, co teu número de seguidores. Falo en TikTok, non falo en Instagram. Sí, sí, sí. Vale, o sea, non... Vale. Porque os tipos querían, bueno, que fixeran un TikTok ou tal. E depois algo en Instagram. Comentei e tal, isto, tal. Non chulo a falar. Non me volveron a falar. Estou che dicindo, son moi barato. Son moi barato porque eu non teño ningún objetivo de vivir desto, Claro. sabes? Entón, eu... A ver, eu parvo non son. Aproveitarse de min, no, no. Aquí, no. Non quero vivir desto, pero parvo tampouco. Para tampouco. Traballar para ti non vou porque, traballar. porque eu sei de que, jova, ahora pídenche o que dixeches ti, os datos e o engagement. E o Mira, Instagram... unha cousiña, Gabi, só unha cousiña. Dime. Podes comentar isto ti, 5 minutos. É que teño que escutar uns audios que non sei de que son e igual é algo importante para hoxe. Vale, Entón, vale. deixo un momento comentar o tema, Aí, vou escutar rollo. os audios e veño. Un monólogo aquí. Hola, benvidos ao rincón do... Vale. Ahora, escoitádeme, chavaliños. Ahora pídenche os datos. É a verdad que para estar en Instagram e ter a merda de seguidores que teño bastante bo engagement. Teño un alcance bastante grande. Pero aquí, xentilla que vos queredes meter neste mundo, non ser parvos nin parvas. Vos pedide que a xente esa que vos quere contratar vai ganar o triple ou cuádruple do que lle ides cobrar. Consejito del día. E o que non, haber estudiado. Ten outra xente pa tal, despois que espabilaran. Ojalá saques praza que ti non és da mi especialidade. Temos que ir a polos tribunais e matalos ata que queden os que nos... Pa min é un planazo. Eu, se queres, facemos foi un consenso. Imos agachados ou tal. A mí non casa solo me dicían, ti pides salud, efectivamente. Salud, o importante é ter salud. Pero non, efectivamente, non me sei... No, porque hai moito espabilado aquí na industria, hai moito espabilado. Ojito, aí, Ojito porque xa tuve un par de movidas que sí. E a mí xa me dixeron, ti pide, porque si ti Todo de vas volta. cobrar... Hombre, que tal? Bueno, benvidos, está aquí Miguel. Ves como era importante? Eu xa sabía que era importante. Pois xa vos dixo, se ti vas cobrar 1.000 euros, eles van ganar 15.000 ou 10.000 contigo. É que hai que... Un pouco hai que tirar un poquinho ti tamén, porque senón aquí aproveitase moito, moito. Moitísimo. Esa che, os casos que eu vin mirando pa aquí, que a ver, eu non son nin quen aquí, non teño seguidores nin cousa, non teño vídeos nin nin nada, pero eu vía casos que eran en plan, douche unha pegatina, ti tesme que poñer isto aquí, o carteliño arriba, non sei que, eu quieto. Ti lembrar o cartela como todos, se queres colaborar, e senón, carretera. Tienes que poñer unhas tarifas oficiais. Xa, pero é que é moi difícil, porque é un pouco o que lle explicaba a eles, en plan, cando falaba con eles. Sí, vale, eu teño de media, pois, mira, este mes, por exemplo, creo que teño de media 10 personas en Twitch, vale? Tal como hoxe, levamos unha media de 25-30. Despois eu tamén vou poñer isto en Twitter, que teño 1000, creo. Tamén o podo poñer en Insta, que teño 600 ou así. O sea, non é solamente 10 personas de media que vai a ter, sabes? É que é o que eles non ven. Que iso vai chegar moito máis. Ainda que sean 10, esas 10 están conocendo ese... Xa, pero eu entendo que ver un 10, pois diste, bueno, hombre, un 10, non sei que, tal, pero, meu, que tens que abrir un pouquiño a mente, que isto despois vai para YouTube, que, joder, é que hai moitas máis. Que me veña un que ten 200 seguidores a decirme, no, é que isto tal, non sei. Pero date conta que ti tes... Porque, bueno, a ver, non me quero tirar ahora, pero posiblemente a xente que... A maioría da xente que te siga sea de aquí, de Galicia. Sí. Posiblemente, o sea, sí. haberá algún aí, sabes, que viva en hai unha, Faso, pero... andas por aí, Glendy, a americana, a nosa americana favorita. Que vive en Estados Unidos? Sí. Vale, un saludo a Glendy. Glendy, aí está. Ai, que tal?
Jová, eso non é o mismo. Ter, cantos seguidores estás aquí en 800. 800 a nivel Galicia que 800 a nivel nacional. Xa. Sabes? O sea, eso non se dá de conta. Ao mellor hai unha empresa gallega que lle interesa colaborar contigo porque ti imagínate floristería José María. Pois non lle interesa ao mellor contactar con alguén a nivel nacional. Claro. Mira, a mí pasou, Alguén por que exemplo, un caso que eu falei ca asociación de empresarios de aquí de Arteixo. Ajá. E dixeronme, pois mira, moi ben, moi boa idea tal, pero o que pasa é que nós estamos moito máis enfocados a que é a nivel Arteixo. O sea, está moi guai que chuvesen en toda Galicia, pero claro, a nós o que nos interesa é campañas a nivel Arteixo. Entón, se che parece, máis adiante, miramos algo de facer xuntos, pero máis a nivel Arteixo. Oye, de puta madre, xa está. Guau, tío, é que é eso. Dilo Eso, claro, é o teu efectivamente. enfoque xa está. Pero hai cousas que... Eu vin cousas... Teño mensajes por aquí, cuidado, É máis que has de ver. É máis que has de ver. Por desgracia é así. É sociedade capitalista, estamos aquí a tope, joa. Encántanos. Sí, hai que remar con ela, porque... Mira, di Jacobo Morella, aquí unha de Herbalife ten 10.000 seguidores e na selección sacou 19 votos. Se é de Santa Comba, sei quen falas. Se non, xa non sei quen falas. Os de Herbalife... Cuidado, Eso... Mima, facíanos falta outra hora para debatir máis, No, os que, se consumides Herbalife é mellor que colledes un bote de azúcar e o bebades cuchara, o sea, tomar cucharadas de azúcar directamente, xa. Eso é unha secta, madre mía. Pois mira, eu agora a chamada que tiña, o sea, o audio que tiña antes, tiña que escutar, era de Federico, que ti conoces. Hombre, Fede, sí, joa. Entonces, díxome que ele iba a entrar ás 8, non? E díxome, a ver se pode ser algo antes, ás 8:10. Eu pasei xa o link desta sala, e así imos falando nós, cando ele entre, quedaste por aquí, ou tal, se queres, cartera, Eu deixo vos intimidade, No. Me mandou un mensaje de voz, pero claro, non podo... Sí que podo escutar, para. No, pero podes quedar, sin fallo. A parte así xa está... En 3 minutos está aquí. Cando lle deu a like ao meu tweet, puxese un pouco tiesa, verdade? Quen? Fede, sí. Vale. Eu estaba. Non sei quen. Hola, primo! Que tal? Aí está o meu primo, Xaviño. Un grande donde osaba. Hola, primo de Miguel. Xaviño, estamos falando de que non hai que comer Herbalife. Nada, cero, chuletón. Botadevos deso. Puf, contento, regalei, sortei fai pouco unha cena aló non de Mazaricos, meu contento que dou fulano guito co, Tíos, brillaban os ollos. Enseñei o menú e tal, e dixía, como vou pasar, macho. Teres de comer? Eu son moito de comer. Eu tamén. Moito. De feito, menos mal que non anda por aquí unha moderadora que senón xa me iba a saltar a chepa. A min berranme por comer. Aló. Eu son moi comedor, moi comedor. Se me gusta algo, son moi comedor. Eu tamén. Eu, de feito, son unha persona que non lle choro aos cartos a hora de ir do restaurante e nada, sabes? No, se pudera... Sí, eu son moito de comer fora, de cenar fora, de comer... Sabes? Sí. E eu, se hai algo que me gusta, hai moita xente que é en plan, comer así seguido isto, vamos cambiar, vamos variar. A min, se algo me gusta, eu como. Se me gusta, como. A bloque. E de feito, ahora que na... Mira, xa está aí, Gabriel. Agora entrou aí Xan. Hombre! Xan, que? Acaba de salir da peluquería. Isto de falocho en petit comité. Se puso refacherita. Oi pirrea. Hombre! Oi pirría. Pois agora na cuarentena, a verdade, claro, estar sentado seguido tal, non poder salir, pois hinchei, sabes, como a bolóns. Bueno, e empecé a ir a Nutri e tal, e o primeiro que me dixo foi, fuera pan, eu non che volvo, non che volvo, empeza por outro lado.
Quítame o chocolate, quítame a Coca-Cola, te llamo la festa en paz. Pero é que eso, se algo me gusta, se hai algo que me sepa ben, a mí é moi complicado, Son moi comedor, moi comedor. Moito. É verdade que eu tamén, vale. Pero bueno, eu tamén se me acostumbrei a ter unha dieta e... Sí, no, a ver, ahora un poquinho sí que tal, pero eu que sei, isto de... O fin de semana, vas por aí, mira, mandamos aí un secreto con patacas, con unha salsiña, tal... Eu eso non perdono, Eu son un robot de lunes a viernes. Ora, é o fin de semana, veña churrasco e veña tal, e... De feito, é moi gracioso, eu cando estaba ca Nutria primeiro, non, explicaba o que te explican todas, non? Tens que levar un control pola semana e despois o fin de deixamos un 10%. Eu, a ver, explícame como vai iso. Como é iso o 10%? É unha comida, é a mellor unha merenda na que te podes quedar... Non. Abrámoslo a un 25. Porque o de sábado a domingo, lo siento, non te lo perdono. Non te lo perdono. É indiscutible. Hai que comer ben e hai que mandarlle os seus colibres. Eu de feito, hoxe a noite xa vou mangar un churrasco, sabes, tal, porque hai que sentar ben o estómago. Hai que sentar ben o estómago. Mas hai que vivir, hai que... Falta Dios. Sí, home, a parte salud mental que hai na que ter aí, hai na que ter ben, tamén é unha pandemia de collóns, eso. Ora eso, se a xente así como a nós, que nos gusta moito ir cenar fora, ir comer... Bueno, eu comer non tanto, eu son máis de cenar, tamén xo digo. Pero Sí, eu tamén. Que nos gusta cenar fora tal, é o mesmo que o da festa. Botamos casi 2 anos que non podemos papar un pincho. Cala. Sabes? Eu tiro a hostelería pechada, sobre todo restaurantes, falo. Eu fui abrir, tamén. Carretera. É bo que aquí na estrada temos moi bons sitios para comer, A ver, en Galicia, donde máis, donde menos, estamos servidos, Sí, pero bueno, eu flipei a nivel sitios, a nivel, que aparte de variedade, flipei, porque eu da estrada non daba un peso, sinceramente. Estou cancelado xa aquí, ahora mismo, pero eu flipei, cómese. Pois mira, xa vou poñerei un fin de semana, la estrada. Vente, Carretera. que te leva a un sitio, buf. Si, ahora quería empezar a eso, a moverme, pero é que... Está ben agora, unha vez que se desconfina, pois vas ao teu, ao Santa Comba, ao Picota, bueno... Pero xa agora tes ganas de ser ti coller o coche e ir por aí... Na Picota hai festa? Na Picota hai bares. Vale. E había, antes da pandemia, había bares que cerraban ás 4, 5, 6, había máis manjancha. Caberja pechada? Exacto. Eso é como... Exacto. O que pasa é que agora, como estamos aínda volvendo, sabes? Estamos aínda volvendo, aínda está a cousa moi tal, aínda teñen medo. Entón, agora están cumplindo, ahora 1:30, máis ou menos, chapa todo. Pero sí, aínda se movía. Nos invernos que en Santa Comba non había nada, había máis festas na Picota, sabes? Porque había 2 bares que tiñan 40 personas cada un, e en Santa Comba había 2 pofetos que tiñan 10 personas. Agora non, agora Santa Comba é Coruña. Sí. Santa Comba agora é Coruña. Que hai un que eu flipei, que eu en mi vida pensei ver eso, que hai un en Santa Comba que pon con un par de huevos. Solo trabajamos bajo reserva. Eu, que? Como? Sí. Ten os seus mini reservados con xixas e eso. Vai abrir este sábado, vai abrir hoxe. Ten os seus reservados así con xixas e solo trabajamos bajo reserva. Tócate os huevos. En Santa Comba. Ahora hai unha moda o tema ese de reservados? En Santa Comba. Que eu xa dixen, a xente que, a ver, sinceramente, porque na xente clara ainda tamén non fan. Digo, reservado non sei que. Son no mesmo sitio, pero cun cordón negro, digo rojo. Pero que cordón? Se eu acórdome, a primeira vez que fun reservado, que fui a Pelícano. Que era... Íbamos o grupo, non é? Hai que ir ao reservado, que está aquilo petadísimo, estamos ali na nosa mesiña, ca nosa botella e tal. Ao terceiro que va libre, estábamos cada un no seu lado. Hola, Fede! Hola! Estou aquí con un amigo teu. Oídesme ben? Sí? Eu escoito-te ben. Ti? Vale. Mira, vou quitar isto porque non me furrulan.
Ou tamén nos podo deixar en plan, hostia, que moderno. Con os Que este tal, rapaz, tío? non? Con o só, me cago en Dios, eu non me olvido non me olvido da xente. Se lle debera cartos non, pero si Bueno, bueno, Ai, o mellor de debe, sí. Bueno, recórdamo ti logo. Mira, teñome que Que puñer eu tal? aquí Como estades? con vos, pero bueno, non pasa aquí nada. estamos, home. Estamos ben, estamos aquí celebrando un aniño. E antes que nada, Oi. darche moitísimas gracias por estar por aquí, que sei que estás aí moi apurado e tal. Non podo quitar, está me dicindo a xente, quita os tres, é que estánse vendo os tres na pantalla, pero é que... No, pero eu vou, No, pero... Que aparte, a ver, sabe, eu hoxe teño que prepararme. Ti tes festa, é verdad? Claro, eu vou me preparar, vou Que volviu a festa, Fede, Claro. volviu a festa. Carallo, agora podemos volver a arrimarnos á barra. Ti sabes o que é iso? Eu outro día puxen un codo en riba da barra Dios, desde a Liga do Deportivo non volví a sentir nada parecido. De que che queda pejado. Estábamos falando igual, agora sí. que están abrindo máis locales que a dos que había antes da pandemia. Porque eu, por exemplo, Claro. a semana pasada fui a Santa Comba, había seis abertos, 6 ou 7. E este fin de semana abren 5. Que dis ti? Pero vamos a ver. Joder. É o que estaba Sí, falando sí. ahora con Gabi, en plan de que volviu isto, pero volviu a full. E logo vaise pa Chanticleer Sí. pa un concerto. Esa era a festa para que ti ibas. Claro. Vale. Sí, señor. Como Pois, se botaba de menos isto? Moito, Moito, de verdade. Moito, de verdade. Eu, de verdade, eu non son amigo de transgredir as normas son bastante educado e correcto, pero mira, hai algunha noite que, ainda que me quitaran 2 puntos do carnet, pero solo por facer así algo e encherse así un pouco. Pero non, quer dicir, que non me entendades mal, eso vai, non se pode coller o coche cando vas por aí de carallada, pero xa a gana de así dunha cheiña e de... Dunha troula. Bueno, pois eso ainda que pase o domingo como o carallo, pero bueno, botábase de menos, un pouco sí. Sí, é máis o que falamos tamén agora que é en plan, botábase de menos a troula, a festa tal, pero tamén o ir comer un churrasco a un restaurante, o ir tomar uns viños, o ir... Dios, é que... Sí, sobre todo nos últimos meses que máis ou menos podíalo facer, pero non prestaba igual, non daba justo igual estar ca mascarilla un pouco, sacala, non é o mismo estar así con 4 mesas podendo, non acaba de disfrutar. Eu creo que o comer e o beber, se algo teñen é que ten que ser unha celebración sempre, joder, tens que comer a gusto, senón para iso queda na casa, comes uns cereales e un yogur e Dios, e pa cama. É dormir. Exacto, É dormir. E nada, que... É xuntarte para botar unhas risas, como di a profa, correcto. Claro. Bueno, meus amores, eu vou preparar, vale. Un bicaso, Gabi, un bicaso. Mañán, recordade, é domingo, día do Señor, e demá a misa, vale? E demá a misa sonou a túa. A túa espero non ir, que cago yo. Morrer un domingo é bo, Cuidado. Pero sendo luns festivo non. Hostia, é verdad que lunes é festivo. Claro. Isto morre para que ven. Vale, porque así dambos. Casi toda a semana, sabes? Dejaxades toda a semana sen traballar. Tamén, como din os vellos alá na nosa zona, tamén é cando máis xente levas ao entierro. Sí. Que, joder, é como o día da festa, hai que ter coches á porta, ainda que non haxa ninguén. Efectivamente. Bueno, Gabi, un abrazo, meu. De verdad, moitísimas gracias por pasar, Cuídate, alégrome de verte. Chao, Miguel, gracias por invitarme aquí. Chao. Chao. Nada, Fede, sei que andas apurado, non te quero roubar moito tempo. No, tío, é que calculei malo. Eu co tempo sempre calculo como o carallo teño aí un rollo ás 9, entonces non me... Quer dizer, teño que coller o coche ainda e dixo, bueno, déixame asegurar un pouco, por eso che dixen se entrábamos un pouquinho antes, pero bueno, moitas gracias por convidarme e por amoldarte o horario, coño. Gracias a ti por estar, eu sei que isto non era profesional e ando xuntando aí, porque hoxe é un día de celebración e quería ter canta máis xente máis festa, que é como se di.
E nada, quería terche a ti porque, joder, xa fai tempo que andaba buscando sitio para avisarse, como un aperitivo, hoxe vir por aquí, en plan, ver os que somos, Sí, sabes sí, que sí. somos unha familia, que son como cando estás no de Javi, isto vai ser así unha charliña entre amigos. Era preguntarche eso, a que andas ahora profesionalmente, como viviste este retorno á nova normalidade, que xa me dicías o de que mi mau chantar o codo na barra Mira, pasouche como a min. sí, sí, sí. É algo, unha experiencia religiosa casi, E me imagino que Pois, do mesmo xeito que é no bar tamén será no traballo, non? Ora habrá moitísimo máis movimento. sí, sí, pero bueno, como todo na vida, nunca está ben repartido. Eso Ostras, claro. soubémolo sempre, os que fomos moita Santa Comba, nunca estaba ben repartida a cousa. Correcto. Non sei agora, pero no meu tempo. Entonces, o choio, pois afortunadamente non hai queixa. O que pasa é que, claro, co ano e medio que levamos de primeiro confinamento máis duro, non? Máis potente, e despois bueno, pois así con restriccións e tal, houve moitos proxectos que foron algúns caendo, outros pospoñéndose, entonces agora de repente dobrán pa aquí, claro, coinciden moitas cousas que se foron Claro. retrasando, outras que saliron novas, claro, a unhas que lles dixestes, bueno, vale, pois que che iban dicindo, sí, sí, seguimos contando contigo, pero claro, agora de repente surgen outras, claro, o noso choio é un pouco tamén como o mar, salvando as distancias, o do mar é un traballo Sí. bueno, que hai que saber e hai que valer. O noso, como vos actores que somos, a veces, inda que non sepas moito, con poñer cara de que sabes, xa está. Pero, quero dicir, nós traballamos moito tamén por mareas. Hai temporadas que che ven así moito choio, depois, ao mellor, o Facebook engaña moito, non? Parece que estás traballando sempre, Sí. pero realmente o noso traballo, pois, ao mellor nun mes, 2 meses, liquidas, pois eso, unha serie, unha película, e despois, claro, queda o resto do ano para vivir e para, bueno, para eses vicios que tes de comer e de beber e de pagar o piso, non? Entonces, pois, pero bueno, afortunadamente, pois, agora o que che decía, bueno, pois puiden aí, pois, gracias tamén aos proxectos nos que estou, pois eso, compaxinar aí un par de cousas, bueno, moi contento, bueno, non podo contar moito aínda porque Xa, eso, hasta, entendo, hasta entendo. que non, está, tamén che dá un pouco de, Sí, sí, sí. de tal, non? Pero bueno, cando vai estando e esteamos aí para estrear ou para o que sea, pois falamos un día con calma, media horiña, unha horiña, e contoche con calma, bueno, pois un pouco todo. Pero bueno, moi contento, Eu xa che encantado, digo, eu encantado. tamén ca Lei de Santos, que eso sí xa está rodado Sí, desde non? o Brán. A Lei de Santos, que, bueno, acabase esta primeira temporada de 7 capítulos mañán, despois creo que volvemos despois do Nadal, pero bueno, eso, contento, estaría máis contento se a puxaran agora un pouquiño máis xeitosa para que a xente, como a meu pai e a miña nai, que ás 10:30 ao mellor xa están moqueando, pois, Xa. que a puideran ver, e outra moita xente, non? Que, bueno, pois eso, Os un horarios canal público, son un tema son de... complicados, sí. Sí, son un tema Bueno, complicado. hoxe en día, como tamén nos guiamos tanto por eso das plataformas e tal, parece que as televisións convencionais quedaron aí un pouco relegadas, pero unha televisión como a galega, que sigue tendo unha funcionalidade de normalizar e de espallar a nosa cultura, o noso idioma, pois debería seguir pensando na xente para que foi creada, non? Que é, pois eso, xente ao mellor un pouco maior, bueno, maior é de todas as idades, porque a galega, pois é digamos, un canal de cercanía, non? Claro, é que De non estar se aí pode comparar cerca ao da nosa resto. xente. Non se Claro, pode comparar. efectivamente. Claro, entonces, bueno, pois, xa che digo, contento cos proxectos e que saian máis. Claro, isto, mira, di Xan, teño unha anécdota moi boa con Federico, conta a anécdota Xan, Jacobo Morelle dache saludos, Hombre, Jacobo, que tal, tío? Como estás? Canto tempo? si é o que falan no chat, é o que falamos. A gallega como que ten unha habilidade especial para maltratar as series e os programas, porque que en horarios, en promocións, en... Eu despois agora, Sí, bueno, sí. se me contesta que, bueno, eu aquí estou eu solo, non son como a Ibai que ten 96 personas por detrás facendo as chamadas e tal. E agora, en teoría, ten que entrar Isabel Blanco, ahora en breve, a ver se me contesta, entramos. Falando en privado con ela, é un poquinho que distía, o sea,
están moi maltratadas os programas, as series da Gallega, quitando 2 ou 3. Sí, sí, Eso é joder, terrible. quer dicir, isto é, vamos a ver, isto é como un brazo, non? Se cho cortan, sigues vivindo, pero xa que o tes, coño, vamos a Claro, aproveitar. claro. Non, vamos a aproveitar, temos un canal que se non existira, houvese que crealo e fose complicado e houvese que poñer moita ferramenta e non das, vale, pero é que o témolo desde hai moitos anos. Fomos referencia estatal, europea, se me apuras en series de televisión. A ficción galega, ti vas por aí adiante e dincho, coño, que ben traballados os galegos, tanto actores e actrices como equipo técnico. Entonces, diste, aquí traballouse moi ben, fixéronse grandes series, Mareas Vivas, Padre Casares, Matalobos, Serra Moura, Dios, Era Visto. Entonces, claro, se tiveches todo eso, ves que se traballou ben, por que non sigues por aí? Porque hai moita xente que o demanda. O sea, vas pola calle, a maior audiencia é que ir pola calle que che sigan dicindo, coño, Josito, non sei que Claro. pasa con Era Visto, que tú. Entonces, que pasa? Por que nos cargamos todo eso? Porque non, aparte, hai tempo nas 24 horas dunha parrilla dunha televisión para ter contidos de todos os tipos. O sea, non tens por que esperar ás 11 e cuarto da noite para botar unha serie. Podes botar ás 10 da noite igual, outros formatos un pouco máis modernos podelos poñer ao mellor a outras horas. Non sei, quero dicir, cuidar a xente pola cal é a razón de existir a TVG, que é a xente galega que fala galego que quere contidos en galego. Entonces, pois bueno, é un pouco incomprensible, pero esperemos que cambien e que sí, porque senón é unha pena, que pensen na xente. Claro, eu entendo que a xente nova, 15, 20 anos, 30, se me apuras, pois co isto dos móviles, das tablets, poden ver un capítulo dunha serie cando lles dé a gana, xa vale, eso é outra cousa. Pero quero dicir, hai xente para todo. Parece que só existe, é como entrar no Twitter, parece que só existe a xente que está no Twitter, pero somos 6.000 millóns de personas e probablemente 5.000 millóns de personas non sepan ni o que é Twitter. Entonces, quero dicir, non podemos só guiarnos polo que se ve por unha tendencia dun sitio. Claro, eu penso en meus pais, sobre todo, cando estreno unha serie ou cando traballo en algo, pregunto eles de primeiro, que tal, gustou, non me gustou e tal, porque son unha referencia para min e para a xente que facemos. Claro, entonces, bueno, pois a ver se alguén. Mira, a túa compañera Rosa Facal dache a razón, que tamén temos por aquí a Rosa. Que tal? Que é tamén unha amiga tremenda deste canal, que tamén estuvo aquí fai pouquiño. Mira, contaba xa a anécdota de que seu pai é unha persona que non se ri nin co mellor chiste do universo. Pero cando sales facendo de moncho, espérache para velo. E ainda que sea tarde, espérache para ir velo. Sí, Eso é o que falas ti, non? O mellor, a ver, o mellor non, pero a maior recompensa que podes ter casi é eso, o cariño da xente, non? Non notas eso? Home, é que realmente ese é a mellor vara de medir, a mellor que cho digo, porque hai moita xente que xa che digo, polo Twitter, polo Facebook, poden che dicir, oye, moi ben, o tal, pero despois hai moita xente que non sale, que vas ao supermercado ou che ven e tal, e siguen cho dicindo, e outros que ves que non cho din, pero que están morrendo ca ganas, pero ao mellor din, bueno, non quero aí propasarme ou ser irrespetuoso. Pero claro, eso é así, tío, por eso, xente como o pai de Rosa, como eu sempre fago chiste, non? Quero dicir, era visto que gustaballe hasta os do Celta. Entonces, pero sí, era visto, tío, a min tenme falado, o sea, desde nenos de 5 anos, que era visto sempre, tiña ese toque entre Kevin José e a forma de tal, tiña un toque moi de dibujos animados, non? Decían que eran os Simpsons galegos, que nos deran, pero bueno, tiñamos ese punto así, como medio friki, surrealista, pero tamén ao mesmo tempo costumbrista, moi de taberna, noso. Joder, hasta xente de 80, 90 anos. Entón, pois, dixi, joder, por que non seguimos facendo cousas así? Non digo o mismo, digo algo parecido, dalle unha volta. Entón, pois, bueno, agora mesmo estamos así. Ou aproveitaros, porque eu, por exemplo, xa por non quitarse moito máis tempo, por exemplo, falaba con Rosa, cando estuve aquí, Rosa, dixía ela, non? Eu, por exemplo, no meu canal aquí, eu o que fago moito é ver programas da Gallega ca xente. E para velos é complicado, porque a web non é nada intuitiva, nada. E moitos programas que poño, dime a xente, pero iso cando se emitiu? Iso é da Gallega. Cando saliu eso? Sí. E non é un, nin é dous, son moitos. Outro día
comentaba Monti Castiñeiras, Sí. bueno, Santos, que estivo aí, bueno, aí entrevistaban nun programa, fixera traballando aí noutra cousa, estaba con xente, non, alá non sei onde me dixo que era, xente nova, que quedaban para ver capítulos quedaban nun bar, ou mellor na casa de algún, eran 15 ou 20, quedaban para ver series, desde a época de Padre Casares, e diste, joder, pois, sí que sigue habendo xente. Está claro que a todos os directivos das cadenas lles encantaría ter audiencias estratosféricas e ganar moita pasta con eso, pero bueno, hai que pensar tamén que a Galega é un canal público e igual Xa, non debería pensar no tema, home, está claro, canta máis xente che vexa mellor, canta máis xente chegas mellor, pero bueno, a mellor o tema das audiencias é relativo neste caso. claro. Pero bueno, nada, habemos de falar de todo isto e demais cando Cando poñamos ti unha hora quiras. así con Cando ti calma, quiras. vale? Eu quería traerche aquí un poquinho para conocer o canal, para estar con nós nesta festa. Agradecerche un montón, que sei que estás moi apurado, agradecerche un montón que esteas por aí. Cando quiras, xa sabes, este é o teu canal e aquí Efectivamente. podemos falar do que quiras. Sin ningún Estamos problema. en contacto e poñemos podre a quen sea, vale? Sin problema ningún. Moitísimas gracias, de Veña, verdade, tío. Cuídate e gracias a todos por estar aí tamén. Veña, bicos. Un biquiño, chao, chao. Chao, chao, chao.